Boas a todos e a todos, benvidas e benvidos ao noso podcast. Formamos parte do programa Youth Power and Leisure da Asociación In Galicia. Hoxe imos falar sobre Erasmus, o voluntariado europeo e o Corpo Europeo de Solidaridade. A partir da charla que asistimos estes días, imos comentar as nosas impresións, os medios que pode haber, as oportunidades que ofrecen estes programas e tamén se nós participaríamos nunha experiencia así. Estou aquí con Erika, Estrella e Lucía. Que tal, rapazas? Ben. Moi ben, a verdade é que teño ganas de falar deste tema porque me parece bastante interesante. Eu tamén, porque antes da charla non sabía realmente todo o que incluían estes programas. Aínda que fóramos de Erasmus, a maioría das cousas que dixeron nós non as sabíamos. Sí, eu pensaba que Erasmus era simplemente ir estudar fora uns meses, pero hai moitas máis opcións. A min precisamente iso foi o que máis me sorprendeu. O feito de que tamén existan proxectos de voluntariado, intercambios xuvenís e experiencias sociais noutros países, que foi o que máis vos chamou a atención? A min gustoume ver que non fai falta ter moitísimos cartos para participar en algunhas experiencias, porque moitas están financiadas. Eu sempre pensaba que era algo bastante inaccesible. Bueno, nos fixemos o Erasmus e ben viches que nos pagaron casi todo. Pero bueno, tamén me impactou o feito de coñecer xente de outras culturas totalmente diferentes. Creo que iso pode cambiar moito a maneira de pensar dunha persoa. E tamén o feito de aprender a ser máis independiente. Estar soa noutro país obrigaxe a resolver bastantes problemas e espabilar bastante. Totalmente. Pensades que vivir unha experiencia internacional realmente cambia a forma de ver as cousas? Eu creo que si, ao final saes da túa rutina e tamén da túa zona de confort. Aprendes a adaptarte e a entender outras formas de vivir. Claro, porque aquí estamos acostumbradas ao noso ambiente, a nosa xente, as nosas costumes, e cando vas fora, ves que hai outra realidade moitísimo máis distinta. E tamén maduras máis rápido. Aínda que dea medo, creo que aprenderías moitísimo tanto persoal como emocionalmente. Falando de medo, que pensades que pode frear a mocidade á hora de participar? O idioma, sen dúbida. Hai moita xente que pensa que o seu nivel non é suficiente. Sí, pero ás veces creo que é máis inseguridade que outra cousa. Mira o que me pasou a min cando fomos de Erasmus. Eu non sabía prácticamente inglés e, en cambio, fome adaptando. E ao final, pois, acabas aprendendo sobre a marcha. Sí, en verdade estábamos todos nerviosos por eso. Sí. E tamén inflúe o apego á familia e ás amizades. Non todo o mundo leva ben estar lonxe da casa durante meses. Eu creo que tamén hai medo a sentirse soa ou a non encaixar. Exacto, e ademais, cando estás nun país estranxeiro, tes que resolver situacións difíciles sen ter a túa xente cerca. Pero tamén penso que iso te fai máis forte, máis autónoma. Agora, cambiando un pouco o tema do voluntariado, que significa para vos facer voluntariado? Para min é axudar aos demais sen esperar nada a cambio, pero tamén aprender moito da experiencia. Sí, porque non só beneficia as persoas que axudas, tamén che aporta valores e experiencias persoais. Eu creo que hai unha diferenza grande entre facer turismo e participar nun proxecto social. Nun voluntariado realmente conectas coa realidade de outro lugar. E que tipos de proxectos vos parecerían máis interesantes para facer? A min gustaríame algo relacionado coa infancia ou coa educación. Eu creo que participaría nun proxecto ambiental, algo relacionado coa natureza ou a protección dos animais. Bueno, vos, como sabendes, a min chamaríame moito a atención traballar con persoas maiores ou con colectivos vulnerables. Pensades que estas oportunidades están realmente ao alcance de toda a mocidade? Sinceramente, non sempre. Hai persoas que teñen máis dificultades económicas ou menos información. Nos centros educativos tampouco se fala demasiado destas opcións. Moita xente nin sabe que existen. E tamén hai perxuicios. Ás veces parece que marchar fora é perder o tempo, cando realmente podes aprender moitísimo. E a nivel profesional, crees que estas experiencias poden abrir portas? Totalmente. Aprendes idiomas, habilidades sociais, traballo en equipo. E gañas confianza en ti mesma, que iso tamén é moi importante. Eu creo que incluso pode cambiar os teus plans de futuro ou facer que descubras outras cousas que che gustan. E para rematar, participaríades nun programa Erasmus ou no Corpo Europeo de Solidaridade? Eu creo que sí, aínda que me daría bastante medo ao principio. Eu tamén participaría. O máis difícil sería deixar a miña rutina e a miña xente. Pero ao mesmo tempo sería moi emocionante coñecer persoas novas e vivir experiencias diferentes. Eu penso igual, creo que son oportunidades que poden marcarche moito como persoa. E despois da charla, sinceramente, vexo todo o máis interesante e máis posible. Sí, eu tamén recomendaría este tipo de experiencias a xente nova. Porque ao final
Non só viaxas, tamén medras como persoa. E aprendes cousas que nunca aprenderías nunha aula. Pois ata aquí o noso podcast de hoxe. Grazas por escoitarnos e agardamos que esta conversa vos anime a coñecer máis sobre Erasmus, o voluntariado europeo e todas estas oportunidades para a mocidade. Ata a próxima. Chao. Chao.